A titular de Medio Rural, Ángeles Vázquez, presidiu esta mañá en Ribeira a derradeira das reunións do estudo nas comarcas rexistradas no Pladiga, como zonas de alta actividade incendiaria. Con anterioridade xa se desenvolveron xuntanzas como esta nas comarcas das 4 provincias, cun alto índice de incendios rexistrados. Segundo os datos deste estudo, a comarca do Barbance é unha das zonas da provincia da Coruña con maior incidencia da actividade incendiaria nos últimos anos, rexistrándose nos últimos 10 anos un total de 358 incendios, que afectaron máis de 2.200 hectáreas. Hoxe concluímos en Ribeira o percorrido polas 4 provincias para analizar de primeira man a situación en cada unha das 77 parroquias que temos de alta actividade incendiaria. No caso da provincia da Coruña, sabedes que temos un total de 9 parroquias, das cales 6 están concentradas no Barbanza. Fixemos un convite que foi dirixido aos 4 concellos afectados, que neste caso Boiro, Ribeira, Porto do Son e Lousame, onde se concentran as 6 parroquias de alta actividade incendiaria, que nos últimos 10 anos tiveron máis de 350 incendios e iso supuxo a queima de máis de 2.200 hectáreas. Segundo explicou a propia conselleira, a finalidade destas reunións non é outra que mellorar os mecanismos e a coordinación en materia de prevención, extinción e investigación dos lumes forestais. Os lumes é un problema de todos e, polo tanto, todos temos que participar para analizar as causas, para saber cales son as súas consecuencias e, polo tanto, facer prevención, facer disuasión e, como non, ir de cara á investigación e, ao final, acadar o obxectivo, e ese obxectivo é que disminuir o número de incendios no Barbanza. Que nos agradecemos este tipo de contactos que nos permita unha maior axilidade na resposta, unha maior coordinación e sobre todo un maior conocimento do que está a acontecer para poder atallalo. A xuntanza que se celebrou no propio Salón de Plenos do Consistorio ribeirense asistiron varios alcaldes da comarca, como é o caso do de Boiro, Lousame e Porto do Son, representantes da Garda Civil e da Policía Autonómica e das propias comunidades de montes da zona, ademais de persoal da propia Consellería.